Partindo dun sector fundamental para as Rías Baixas como é o turismo, a xornada que se celebrou esta mañá no Polo de Emprendemento de Vilanova permitiu aos participantes recibir formación no eido digital. Claves fundamentais, explica a responsable do Obradoiro, pro impulso dun negocio, buscando darlle aos proxectos respostas a tres cuestións: visibilidade, diferenciación e rendibilidade. Voulles contar un pouquiño como poden rentabilizar o seu aloxamento en tres pilares. O sea, unha cousa moi sinxela, sobre todo tendo en mente o que é o mundo digital, porque hai moita carencia deso, dese coñecemento. Na xornada participou por videoconferencia o subdirector xeral de Emprendemento da Xunta, José Luis Maestro. Nesta acción participaron algúns dos emprendedores que están a recibir acompañamento por parte deste servizo autonómico instalado no Pazo de Vista Real. Por aquí seguen achegándose persoas que queren impulsar un proxecto ou expandir aquel que xa está en marcha. Explícannos que o papel do polo é clave. A mí los polos me ayudaron mucho a darle orden a mi cabeza, porque yo tengo como muchas ideas y muchas cosas para hacer, pero hay que trazar un camino y para mí lo más importante en el polo fue eso. Y luego, pues en asuntos como presentarse a concursos de emprendimiento, así, todo lo que es la elaboración del papeleo, de las presentaciones, ahí sin el polo yo no hubiese podido hacer todo eso porque no es lo mío. Héctor ten un proxecto centrado na agricultura biointensiva. Hoxe comparte mesa con Judith, emprendedora no sector da ciberseguridade. O polo ubícate, ponte nese foco donde ti queres punto de partida, axúdate a pensar en como poder prospectar e como poder facer unha proxección do teu proxecto para que non se quede solo nunha idea. Na mesma liña, Ana, que impulsa un proxecto centrado no mundo do benestar e o coidado persoal. Hace un año llegué a Villagarcía, me comuniqué con el Polo, con Yolanda, y la verdad que con la orientación de ella conseguí por fin atreverme, darme de alta como autónoma y cumplir mi sueño, que para mí, mi misión en esta vida es ser bienestar y expandirlo. Un asesoramento integral, explican, que vai dende o máis grande aos pequenos detalles, pero esenciais para cada proxecto. Ver cousas tan sinxelas que ahora as vemos sinxelas como, olle, publica en LinkedIn a ver que pasa, centrarnos en estás recibindo ou xa estás tendo clientes ou no, cousas tan fáciles como, olle, recibes clientes por que canal e vamos a centrar unha campaña pa poder facelo por aí e vamos a seguir e vamos a medir. Me animaron, pues, a recorrer otros lugares, ver qué estaban ofreciendo, qué diferencia había con lo mío, hacer, pues, algunos flyers, repartir y ver qué reacción había con la gente. Todo lo que organiza el polo, networkings, cursos, charlas, todo eso es siempre bebes como de muchas fuentes de conocimiento, el contacto con otros emprendedores, eso es fundamental. O de Vilanova é un dos 15 polos de emprendemento cos que conta a rede deseñada pola Xunta en toda Galicia.